O Concello de Lousame está a dar importantes pasos para mellorar as súas infraestructuras deportivas. O alcalde anunciou recentemente varios proxectos para a renovación e mellora de equipamentos que beneficien á cidadanía e aos deportistas locais. Un dos principais proxectos que está en marcha é a reforma integral da cuberta da pista de Sanguiñal. Esta pista, que presentaba deficiencias dende fai varios anos, recibirá unha nova cuberta que garantirá a seguridade e o correcto funcionamento da instalación. A pista do Sanguiñal, ten un problema aí da cuberta que xa se foi detectado o ano pasado, verdad que xa ten moitos anos sin que se actúe nela, e estáse ahora mismo, comezouse a semana pasada a desmontar a cuberta íntegramente, porque é algo que xa está, o proxecto xa está aprobado e xa está executando. A obra de renovación da cuberta da pista xa comezou e ao longo dos próximos meses a instalación estará completamente reformada, garantindo así que se manteña operativa durante os vindeiros anos. Ao largo dos próximos meses, esa cuberta vai ser íntegramente reformada, porque ao final, ten que dar un servicio íntegro e de seguridade á xente que a use, pero é unha obra que xa está en marcha, xa comezou. Ademais, o Concello tamén ten previsto mellorar outros servizos no ámbito deportivo. Un dos proxectos máis relevantes é a renovación do sistema de auga quente no pabillón municipal do Polideportivo. Actualmente, o sistema funciona con propano, o que supón un alto custo para o Concello, especialmente para unha vila pequena como Lousame. De infraestructura deportiva, tamén temos aí que está en fase tamén de comezar xa moi pronto a obra, que é cambiar tamén o sistema de agua quente do pabellón municipal, do Polideportivo, porque hai que cambiar ese sistema. Temos un gasto de propano que eso é descomunal para un concello pequeno como o noso, e hai que cambiar todo ese sistema, e é algo tamén que está xa, a empresa xa está a punto de empezar as obras, estaban cos últimos trámites, porque ten aí, aparte de cambiar o sistema, hai que ter en conta unhas consideracións sanitarias polo tema da auga quente, pero xa é algo que vai empezar xa seguramente nos próximos días. Estas melloras súmanse a outros proxectos que están a ser impulsados dende o Concello, co obxectivo de mellorar as infraestruturas e servizos públicos para a cidadanía. O alcalde de Lousame asegurou que as obras están aseguradas, polo que se espera que sexan unha realidade nos vindeiros meses.